Que tal, señoras e señores? Son as 6:36 minutos, comeza a cociña en directo na Televisión de Galicia no Voltas co Prato e hoxe, como sempre, con público. Un aplauso para o público. Moi ben o público, moi ben, moi ben. Bueno, xa decimos sempre que as receitas son cousa vosa da xente que está na casa e atentos e atentas á receita de hoxe. Os cociñeiros, como sempre, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, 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 vamos. A ver, non vos vou facer sufrir máis, nin siquiera lles vou preguntar a eles que tal están, porque dame igual como ustedes, porque a receita de hoxe promete moito. Imos ver que é o que nos trae o noso querido Toni de Verín. Hola, son Toni da Cuña, de Tamagueros de Verín. Hoxe vou vos explicar como se fai a empanada de zorza. Empezamos a estender a masa encima da bandexa do forno. Engadiremos a carne de zorza, o pimento e a cebola cortada a nacos. Estenderemos a tapa de arriba da empanada. Precalentaremos o forno a 220. Cerémola durante 25 minutos e listo. Espero que vos guste. A mí sáleme ben. Ai, Dios mío, que momentazo este. Mira. Sabedes a que cheira? Cheira a día frío. Bueno, sona un pouco extraño, verdad? Sona así... Cheira a Galicia, a xuntarse, a familia. Cheira a eses días de decembro. Cando se fai a matanza. Cheira a porco, cheira a San Martiño. Esta zorza, ademais, é desta muller. Sí. Eu xa me retiro da televisión. Despois de facer zorza na televisión de Galicia, xa me retiro. Non aspiro a nada máis na vida. Por favor, rapaces, que imos facer? El propón empanada de zorza, pero, porque é panadeiro, aí vedes a empanada, pero vos que ides facer? Pois mira, a empanada de zorza está moi ben. Xa. Pero eu vou facer uns huevos con zorza. Uns ovos con zorza. Sí. Ese é o plato combinado por excelencia que podes ter en calquera restaurante en Galicia. Patacas, ovos e zorza. Rico, riquísimo, xa verás. Vale, pero ademais, atentos, atentas na casa, porque hoxe Begoña vai facer o amoado, a mestura da zorza en directo. Sí. O seu, da casa. O da casa, ben. Que espectáculo. E vostede, querido Xulio? Eu xa o fixen. Que fixetes? O a miña zorza. Vamos a ver. Estou vendo ali unha piña. Estou vendo unha piña... Por detrás está a zorza. Xulio, espera, espero que esa piña sea decorativa. Sí, sí, sí. De momento, hasta que eu sepa facer a zorza. Vou facer uns espetiños de zorza e piña, super rico. Que vai caramelizar a piña ca zorza, vai quedar super rico. E despois vou facer unha maonesa, así, aromatizada, xa che direi despois con que. Te va a flipar, Este está de coña. Eu non quero oír nada Este disto. está de coña. No, que te digo en Quero serio. tapar os ollos. Mira, por favor, ponte a cociñar, ponte a cociñar. Este está de coña. Este montónos un numerito aquí nun minuto. Madre mía. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Soy miña abuela. Piña ca zorza, Como? Madre mía. Vamos, calquera que este nun cementerio levántase e eso, volve baixar, Por favor. Mi madriña. Bueno, vamos a facer o amoado en directo de Begoña. Veña. Sí, mira. Nós, bueno, voucho facer como na miña casa. Sí, sí, vale? por favor. Isto é xamón e isto é lomo. Ah, vale. Por qué? Porque o xamón ten unha parte que é un poquinho máis grasa, vale? E o lomo é máis seco. Entón, o que vamos facer é combinar as dúas carnes para así que nos quede un poquinho máis... Se faz o chourizo con todo de lomo, queda seco. Xa. E nós, a zorza, na nosa zona, é de carne picada, vale? Ai, a min tamén é que... É carne picada. A min é así, non quero Mira. enfrontarme con outras zonas de Galicia, Ves? porque No, xa sabes que está boa toda. aquí hai a picada en tacos Sí. e tal, pero eu na Sí. miña zona tamén é a picada. Sí, A a min zorza. gustame así moito. De feito, cando eu era neno, só comíamos zorza na época da matanza. Na época da Non matanza. había todo o ano, agora sí. Agora sí, porque, bueno, hai congeladores. Claro, pero que non había todo... E mira que eu teño 30 anos, non teño 70, Mestura aí, Mira, Dios, a ti me entón, encanta mesturar, A mitad e mitad, Que envexa me estás dando, a mí encántame, Mira, botámoslle sal. Atención, que estamos aprendendo a adobar zorza en directo no Voltas co Prato. Déxame botar isto para aquí para que se vexa ben. Sí. Aí. E agora, mira, este é pimentón doce. Botaches unha presa de sal. Sí, o sal. A zorza faise por a mañá. Deixase reposar hasta a noite. Ya a noite probase que familia. Pasa, pero está ben de sal. É de pimentón. Mira. Mira que color. Mira que color ten. A ver, atención, porque Bo isto... pimentón. Claro, é que o Moi bo. É complicado. Isto vai... Mira, tú se crías un marrao durante 8 ou 9 meses,
Depois que iba a botar un pimentón malo. No. Bo. Pero refírome que o pimentón vai a según. Sí, un pimentón de la vera, un pimentón bo, ten que ser bo. Pero a según. A según, claro. Claro, ves, é que ti acabas de enterrar a zorza en pimentón. Eu botolle un pouco, e agora botolle tamén un pouquiño de picante, así, ves? E agora vou revolvendo. Ai, Dios, que envexe me estás dando, é que relaxa tanto. Sí, Machacar eso. Oh. nos barcales. Por favor, Ves, mira. a xente da casa, hoxe chamade, comentádenos, facedes zorza, como facedes? Cal é a receita que tedes da zorza na casa? Por favor, chamade ao teléfono do programa, comentadio. E imos repartir cartos, que sempre estamos falando, imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Así que chamade ao voltas co prato da Televisión de Galicia porque hoxe facemos zorza e porco. Agora vou botar un pouco de orégano de monte. Así, ves? Vale, Aí va, vale. uns pouquiños. O urego ese trouxéchelo ti tamén? Non, pero teño igual. Podía ser. Podía ser, sí, perfectamente. Vale. Así. Aí. E un pouco de allo que lle vou picar, pero primeiro quero remexela ben. Vale, dalle aí. Machuca, Vou botar un pouco máis de pimentón que me gusta. Outro día acordaste que chamou un amigo teu de Berín? Chamou, sí. Pois é o rapaz que está hoxe aquí. Non fastidies. Sí, o Maravilloso. Antonio. Chamamos. Veña. Veña, que pase, por favor, Toni, de Berín, un aplauso por él. Buenas tardes. Maravilla. Trae pa aquí isto. Está para vos. Está pa nós. Pa vos, Espera pa aquí, comer espera vos. aquí. Maravilla. Toni. Põe un choqui, mira. Mira. O panadeiro de Berín, Toni. Que maravilla isto, Que maravilla. Toni, que tal, como estás? De momento ben. Bueno, panadeiro de Berín acábanos de traer pan e ademais amante da zorza. Sí. Sí? Vamos ver... Bueno, primeiro vamos ver a Xulio, que non sei que está facendo e quero que vexes eso. Non cortes os dedos. Mira, Toni, está facendo... Hola, Toni. Benvido. Hola, Xulio. Hola, Toni, ora caiche ben Xulio, vos vaiche caer mal ahora. Xa verás. Tálle metendo piña á zorza. Que Mira, pasa aí? xa verás, eu vou facer uns espetiños. Adobei a carne xa onte, que eu poño dun día para outro. Vale. E vou pinchar un poquinho de piña e un poquinho de zorza. E vou na planchar moi ben. E xa verás que como ben, que ben vai o dulce da piña co pimentón. Vámoslo poñer en cuarentena, Toni. Quero dicir, vamos poñelo en cuarentena porque pode estar moi bo. De feito vai estar moi bo. Pode estar moi bo. De feito vai estar moi Vai bo. estar moi bo. Vai estar moi bo, Pero bueno, é pa gustos. Vámoslo poñer en cuarentena. Toni, ti que tens que dicir? Así de primeiros, que tens que dicir desto? Vamos ver, a ver como traballa, a ver como sale. Moi ben, gracias, Bueno, Toni, polo voto de confianza. Inde che dá un voto de confianza. Confía máis en ti que a min. Non é difícil tampouco. Mira, e por outro lado estou pochando unhas chalotas. Unhas que? Unhas chalotas. Que son unhas chalotas? Unhas chalotas. Que son unhas chalotas? Estas ceboletiñas. Son como cebolas Son como pequeninas. cebolas Pequeñas e pequeñas. allos. Que xa están doraditas e teñen un poquinho de allo. E agora vou botar uns cherries tamén. Con isto vou facer unha especie de guarnición desa... Parece pincho, moro. Parece mini Ese espeto. Parece mini espeto. Sí, no, cheirar, cheira ben. Vale, non vou deixar aí que se No, vaya che pochando podes cheirar, Toni, tranquilamente. mira. A cheira ben. Verdad, sí, E vou cheirar, seguir cheira ben, troceando e vou empezar a montar os espetiños. Vale, pois vai montando, vamos ver a Begoña. A ver, a túa veciña e amiga. Begoña, Boas, saluda a Toni. Toni, saluda a Toni. Home, por favor, aí está. Que tal, como estás? A ver, os de Benín unidos nas cociñas da Televisión de Galicia. Pan e zorza, mira que boa combinación. Eso está rico. Pan e zorza, Unha matanza Sí, sí, sí. é unha delicia. Begoña Ai, vai. estános facendo zorza en directo no programa. Está facendo a moada mestura xa aquí. Ela botoulle presadas a eito de pimentón doce, como ela consideraba. Xa vai no gusto da xente, se che gusta máis picante, menos picante, con máis color. Miña abuela era castellana e gustaballe moito o color. Sí? Sí. Mi má, porque Nunha non casa diría- eran picantes, e no outro eran máis Que dulces. non diría cojaña que és ti. Sí. Como os pamentos de padrón, uns pican e outros non. Exactamente, a zorza igual. É a zorza igual. Toni, na túa casa tamén se deixa tan vermella a zorza? O mismo. Igual? Sí. Vai, teredes receitas semellantes. Sí, máis ou menos na nosa zona son casi iguales. Claro, Sí. en casi todos os lados. E pasa na vosa zona que vos axudades entre as casas? Eu a creo que matar? vou ganar hoxe. Porque mira que zorza, con esta zorza. Dais igual o que eu dixo. Axudámonos nas casas, claro, a mí. Ten que ser. E o pueblo está dividido, a mitad pon a casa e a mitad pa outra, porque sempre as matanzas son do 6 ao 8 de diciembre. Ves, Uns van a axudar unhas casas, na ponte, e outros van a vai axudar outras outro. casas. Claro, Sí. claro. Moitas veces a mitad da casa, meu pai vai pa un lado, miña mãe vai pa outro. En serio? Sí, sí.
Mima. Eso está guai, pero sabes que pasa en moitas casas, que sempre veñen xente de fora e parece que sabe máis que os da casa de como facer... Sempre. Verdad? Home, yo de lavar as tripas, de como eso xa... lavar as tripas, man, déxame a min. Para traballar poucos, pero para comer... Para comer máis. Verdad. Pois vamos a ver, vamos repasar un pouco este amoado que está facendo hoxe Begoña. Mira que color colle xa, de zorza. Colliches, carne, era o... Mitad de carne de xamón, mitad de carne de lomo. Mitad de xamón e mitad de lomo. Mitad de lomo, de por botelle. Un pouco de sal. Un pouco de sal. Gorda. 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 Pimentón doce e un pouquiño de picante. Pimentón doce botoulle bastante, botache varias persadas. Sí. E picante sí que lle botache un pouquiño. Sí, Non picante un pouquiño porque, bueno, senón a mellor hai xente que non pode comer Vale. tamén, entón... E pois piqueille un alliño e un pouco de orego de monte. E xa Listo. está. E agora, neveira 24 horas. Este debería estar 24 horas na neveira. Bueno, entre 12 e 24 para que colle, xa está ben. Sí. E valo meter agora na neveira? Sí, vou no meter. Bueno, non lle des o cu á cámara, corta. 24 horas... Vamos alá. Vamos alá. Vamos. Tempo televisivo, eh? Sí. Quero un galo hoxe. Vale. Queres un galo? Quero un galo. Queres un galo? Si queres un galo, aí tes o galo. Galo. Encendemos o tempo da neveira, ten que estar entre 12 e 24 horas, vale? Neste caso non van pasar, evidentemente, pero entre 12 e 24 horas. Toni, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores aí no medio do público, vale? Pero por aí non. Por aquí detrás. Por aquí detrás. Un aplauso para Toni, de Berín. Bueno, temos unha chamada telefónica do outro lado do teléfono. Está Filipe de Vigo. Que tal, Filipe? Moi boa tarde, cañotas. A ver, como estás? Bueno, pois aquí mirando a ver como quedan eses platiños. Ves, é que ti aí en Vigo facedes moita zorza ou non? Home, eu que son moito de furanchos, por exemplo, a zorza é o plato que nunca falla. Ah, amigo, mira, estamos facendo unhas brochetas un pouco curiosas, no día de hoxe. Porque, mira, talle Demasiado curiosas para o meu gusto, sí. Talle metendo piña, que che parece? Hai que ter un pouco de fe. É complexo valorar como está a comida pola pantalla, non? Pero como che digo, son un clásico e a zorza coa piña, de momento a min... De momento non, hai que velo. O sea, vou che dicir unha cosa, Filipe, confía en Julio porque o tío sempre dá sorpresa. Bueno, teño días. Teño días. Bueno, hai veces que dá sorpresa negativa, pero a sorpresa vai a dar. Sí. A sorpresa vai a dar. Bueno, Filipe, tens que vir un día polo programa. Bueno, cando que irades, por aí ando. Bueno, pois mira, agora xa tomamos nota, alguén falará contigo e ves un día, vale? Pois nada, graciñas e vémonos en breve. Un bico para ti, un bico para Vigo. Chao. Apertas. Chao, Chao, chao. Felipe. Bueno, a Filipe está claro que lle gusta moito a zorza, pero a Galicia gusta a zorza. Dímelo ver. Dentro Vigo. A torza é o produto estrela dos galegos, por favor. De toda a vida. Algúnha sí, pero fago eu, Sí, sí que me gusta. Pois mira, xa me gustaba máis fai anos. Bueno, para comela así un día máis ou menos, sí. Cando vou por aí a picar algo, porque na casa non a preparo. Eu xa non che dou explicación. É como carne de porco, normalmente. Pícala en trozos pequenos, adóbase con... Pimentón Non sei se levaba algo de viño blanco. Un chasquiño de agua, moi pouquinho para que non se seque. e allo. Cada maestrillo, xa sabes, Riquísimo, evidentemente. ten un seu librillo. A torta vai con todo. Non sei se se podría facer igual un pouco guisada ou así. Unha pasta con zorza. Non sei se incluso con empanada, eu non sei. Calcar cousa. Con ensalada, con patacas. Pois nada, a plancha ou un pouco de aceite. También rico, bien pasadita. Pareceme ben, seguro que está moi rica. É que está riquísima, como non vai estar rica a zorza, Zorza en Galicia é que eso debería ser, pois eu que sei, a oitava maravilla. Como o pórtico da gloria, o pórtico da zorza. Poderíamos facer, Xulio? Eu teño a novena maravilla. A novena maravilla, vai ser a túa, non? A túa. A ver, vamos ver esta zorza tan especial que está facendo Xulio. Xulio con piña. Bueno, xa están os espetiños. Moi ben. A piña, ademais, é un digestivo, vai axudar a digerir esta zorza, vale? Sí, sí. Entón, eu o que lle vou facer é unha camiña con esta rúcula. Unha cama. Unha camiña con rúcula. Vou acompañar con ese pochadiño que teño que xa está rematado. Si, que eran, como se chamaban as ceboletas esas? As chalotas, os cherries e o allo. E o allo, moi ben. E, bueno, así marcando a plancha e voulle facer unha maionesa para acompañar de
Alfábega. Por qué miraches a Mao? Porque alfábega non me iba a acordar. Entonces anotáchelo. Eso é. Alfábega, albahaca, pois que non sabemos alfábega. Alfábega e anotou nunha Mao. E teño que alejar para ler. Mira, non só aprendemos a cociñar, sino que aprendemos a mellorar o noso galego día a día, no Voltas co Prato, así como de tromentelo. O tromentelo. Pero son palabras chulas, Son palabras preciosas, a mí me encantan. Alfábega, ten que vir un tromentelo. día Esther Estevez, eu digo xo, ten que vir un día de convidar, traernos unha receta. Esther, ven un día, claro. E ponnos a andar. Ven un día, ponnos a andar, pero polo menos trae unha receita e así aprende a comer como Dios manda. Aquí, veña, vamos marcar esas... Vamos marcar. Veña. Un poquinho de aceite. Polo a lume moi alto ou non? No, vamos a dar, como esta vitro chega a un 9, vamos a poñer nun 7,5. Estaba encendido, aí está. No, estás encendendo esta. No pesa, bueno, vale. Apagar. Nun 7,5, vale. Sí, que non este moi fuerte de todo, porque hai moita costumbre de facer os espetos que a carne quede crúa. Por dentro. Eso é. Claro. Entón, o ser porco, ímonos curar en salud. Vale. Que vai a pasadiña, que quede jugosa, pero que vai a pasadiña. E a piña como ten que estar feita? A piña con que dore, xa carameliza os seus azúcares e queda super rica. E agora que lle vou pedir un poquinho de pan tamén a... A Begoña? A Begoña, se mo dá. A Begoña. Darlle pan, Begoña? Sí. Pero mira con mala cara. Sí, miroume torcido, No, sabes que vou facer? Vou facer unhas... Vou cortar así unhas rebanadas finiñas para que a base sea o pan, así crujientiño, e vai todo no bocado. O bonito de estar aquí é de ter público ao lado que escoitas ao público falar, sabes? Sí. E o público está moi boa pinta, moi boa pinta. A verdad, moi boa pinta. Había que confiar, dixo, hai que confiar en él. O rapaz, ás veces, é un pouco extravagante. Sí, pode ser. Pero despois fai receitas que están moi boas. Ou non, sí ou non? Claro, é que é así, non podemos... Aí está, hai que probar, non podemos botar o carro antes que os bois. Xa fixen para todos, Non podemos botar o carro antes que os bois, é de toda a vida. Bueno, ti botáchelo, No. Sí, mira. Eu boteino en moitas ocasións, hoxe non. Sí, casi todos os días. Bueno. Mira, ahora xa fumega, entón imos botando. A verdad, no, ao final, eu estaba, claro, metémonos moito contigo, pero despois, mira, a zorza, se a tes conxelada, porque a fixaches na matanza ou o que sexa, con desconxelada, e poñerlle a piña xa está. Xa está. É que non tes que facer nada máis. Se chega a festa, tes un pincho diferente, porque non é sempre o mismo. Empanada, xamón. Igual aos máis vellos da casa de primeiras dinchi. Pero ti dixi, proba. Mira, os máis vellos son os que sorprenden, porque... Aí vai. Adiós, Xulio. Hasta logo, buenas tardes. Veña, vamos sacar a neveira. Levamos 14, 12 ou 24 horas aí enfriando. Mira que color ten agora xa. Amiga. A ver, aí. Mira. Que maravilla. Ves, Begoña fixo zorza aquí en directo para o programa. Que orego, allo, pimentón doce, que tipos de carne? Lomo e xamón. Vale, pois vamos facer a pregunta. Pero vou botar a zorza. Vamos facer a pregunta, e botar a zorza. Con que adoba Begoña a carne? Podes dicilo. Allo, orego e pimento moído. Xa está. Podes repetirlo outra vez. Con que adoba Begoña a carne? Allo, orego e pimento moído. 50 euros en xogo. Podedes comezar a chamar desde a casa. 50 euros para o primeiro ou a primeira que chame. Paca. Veña. E agora, evidentemente, estamos facendo... Estou facendo unhas migas de pan. Por un lado, unhas migas de pan, e por outro lado estou vendo que vas facer o clásico. O clásico, o de toda a vida. Vou facer unha zorza. Xa está. Para probar, a ver se está ben. Vou botar un poquinho de aceite, así, para que non se me pegue. E agora nada, agora a movela. Tive unha sorte, porque hoxe non comí moito. Pois hoxe ter suerte. Tive sorte porque non comí moito, é verdade, non é mentira, non comí moito. E non sabía que íamos cociñar zorza. Pois hoxe comes huevos con zorza e con pan e non espetadas de piña. Toni, vente Paco, anda. Vale. Levántate e camiña cara a nós. Vamos a ver. Que faz de espaldas? Por que entraste de espaldas? Deixache, onde é o cu? Vale. Mira, vamos primeiro botarlle un vistazo. Vamos primeiro botarlle un vistazo aquí, ao de Begoña. Mira. Non lle ten medo ao lume. Non lle ten medo ao lume, non. Mira, agora xa está fritindo a zorza e está facendo as migas de pan. Estou cantando para poñer uns huevos. E aí vai, agora, vamos a cantar o aceite. Como che gustan? Con puntilla ou sin puntilla? Como che gusta? Ao punto. Ao punto? Con puntilla ou sin puntilla, ao punto. Vamos ao punto.
punto, vamos alá. Vamos facer ao punto. Vamos a facer o ben. Bótate atrás, que este é moito de salpicar. Eso collemos un cacho de pan e xa vai. Eso está. Xa vai. Claro, pan da túa panadería, non? Claro, onde vai ser? Vai ser da competencia. Non, a competencia non. Oiches, cantos kilos de pan podedes facer ao día? Pois moito. Home, xa, moito sí. Pois 1000, 2000 kilos de Cuba, pan. 1000, 2000 kilos. E que é o que máis piden? Rosca, bola, barra? Pide moito rosca, chapata. Chapata tamén. Huevo al punto. Bola tamén. Tamén se vende moito. Veña, vamos ao bo punto. 2 ovos ao punto. Por Begoña Vázquez. Fixademos. Aí. Vou botarlle outro. Tixolé. Mira. Vou cascar outro Aí, huevo. poñe. Begoña púxose moi seria, zorza, ovos e migas de pan, que sería o pan. Que non cenou isto algunha vez? É que isto é, vamos, estarme retrotraendo a miña xuventude. Cando eu era novo, de verdad, increíble. Creo que temos chamada de alguén que quere gañar 50 euros. A ver, venga. Pili da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Ai, Pili. Pili da Estrada. Dime que na Estrada sodes moito de zorza. Pois sí, somos un pouco, sí. Home, por favor, como un pouco? Un pouco. Un pouco, non máis? Bueno, eu que sei, eu pensei que erades de comer moita zorza, como nós en Artúa. Bueno, non pasa nada, Pili. A ver, contanos, Pili, con que adoba a nosa querida Begoña a súa zorza? Pois mira, adoba con allo, pimentón e orégano. Allo, pimentón e orégano, 50 euros. Maravilloso, Pili. Moita gracias. Tens que vir un día por aquí, A ver se podo, que estes días non podo. Bueno, home, pero mira, nos anotamos e cando ti podes, chamámoste, vale? Pero cando ti podes. Pois aí estou. Vale, veña, un bico gigantesco. Igualmente, vamos, chao. Chao, Pili, chao. Bueno, vas a ter que sentar outra vez, Vale. Pero non pasa nada. Non é por nada malo. No, xa. Vale. Un aplauso para Toni de Berín. Vale, Toni, podes andar normal. Vale. Podes andar normal. Vale. A ver, Xulio. Bueno, pois mira, Contame. Eu xa teño Oi, que venga. os espetiños feitos. Alucinades como recende, Hombre de poca fe. Estou torrando o pan. Moi ben, Aquí as laminiñas finas de pan. Moi ben. Vale. Teño a miña guarnición preparada tamén de chalotas, allo e o tomatito cherry. O tomato cherry. Vale. E aquí estás machucando. Estou machucando unhas folliñas de alfábega. Alfábega. Un pouquiño de sal e un dente de allo. Vale, que xa está. Unhas folliñas de que? De alfábega. Alfábega. Vale. Mira, e aquí boto un pouquiño de mayonesa. Mayonesa que fixeches ti ou No, esa non? no, Esa no, non? Vale. Non che vou mentir porque todo se sabe. Vale. Ves? O Ala. machucado. Vale. E agora Ole. mesturo todo ben mesturadinho. Hoxe sí que lle estamos dando albahaca. unha volta ao prato. Unha volta á mayonesa neste caso, É verdad? unha volta a túa cabeza, Capiña. Tamén. Vale, mayonesa Ahí por está. aquí. Temos as torradas, temos os pinchos que fixeches de piña e máis de zorza e a guarnición. Eso, Que nos queda agora? Montar. Montar? Pois veña, vai montando que eu teño que contarlle cousas a Galicia. Pois vamos allá. Vale, pois veña, ti vai montando. Ai, Dios mío. Datiños, cousas que lle queremos contar á xente sobre a zorza que terei que contar nalgún momento. Pero de momento xa sabedes que a zorza é algo moi singular, moi típico de Galicia. Hai moitísimas festas. Estrito senso, a zorza é o amoado do chourizo sen embutir, pero esta gloriosa mestura merece ser tratada como un manxar á parte. Obviamente, na súa orixe, a zorza estaba vencellada aos días de matanza do porco, pero tivo tanto éxito que agora podemos atopala na carnicería sempre que nos apeteza. Dato curioso, xa falaba dela Rosalía de Castro chamándolle raxo en sorsa cun cheiro que convida. Unha muller sabia, sen dúbida. Porque sexan tacos con ovos fritidos, arroz en empanada ou cunhas patacas cocidas, a zorza resulta extremadamente sabedeira. Será por iso que hai tantas festas para celebrar a súa existencia. Tomade nota. Este venres, 23 de setembro, celébrase a edición número 34 da Festa da Zorza na Guarda, no barrio da Gándara. Ollo, que hai degustación, música e queimada, un completo, que sería normalmente. E se non podedes ir o venres á Guarda, ide domingo a Fornelos de Montes, que tamén lle fan festa á Zorza. Anotade, E ainda podía haber moitas máis. Así que fundade máis festa da Zorza. Unha por parroquia, unha por lugar deberíamos facer.
ou non, Begoña? Home, sí. Home, sí. Bueno, Begoña, da igual o que lle diga, ela sempre di, home, sí. Eu creo que a festa fanse en todas as casas, Sí, eso é verdad. Mira que pinta. Begoña, tencho que dicir unha cousa. Dime. Agora mesmo pediríache matrimonio. No, agora mesmo pediríache matrimonio porque esa zorza... Pois se me verdes facer o marrao. Entón si que alucinas. Canto tempo che leva? 20-25 minutos porque estuve cronometrando. Estuve anos entrenando, sí. Que dis? Sí. 20 minutos en facer un cocho? Se está colgado en Roldana. Peti, entonces xa non sei se casarme porque xa me das medo. Xa é outra cousa. Non, un pouco de medo. Ai, Dios mío. Veña, como vai isto? Mira que pinta. Está maravilloso. Maravilloso. Mira, os ovos. Os oviños. O pan. Ai, Dios mío, Begoña. Mira. Xulio, espera. Mira, Veña, ti que eres moi vanguardista en moitas cousas que a cociña, tens que decir que a tradición de Begoña tamén... Sí, home, veo facer un huevo fritos. Sí, yo unha zorza. Tú sabes onde a trouxeches? Levo. No, esa zorza xa podes guardar. A mitad vou na levar eu. Veña, feito. 3 ovos, pan... 3 ovos, pan... E zorza. Veña. Mira, e a zorza... Ola, ti tes montado o teu? Non. Vou. Pois vai non montando, vou con el, logo, Veña. monte Begoña. Veña. Perdón. Ai, como perdón. Mira. Home, isto está moito. Sí, bueno, pero eu quero aprender tamén, A ver, Xulio, veña. Mira. Contanos. As torradiñas, puxen unha pouquiña rúcula. Sí, rúcula por baixo de cama. Simplemente para que non me baile, vale? Vale. E agora, esta outra pouca, vou botar un pouquiño de sal e un pouquiño de aceite. Vale. Entón, vai ser o que lle vai dar un toquiño de frescor, vale? Pois mira, mentras tanto, xa lle vamos preguntar á xente por 50 euros que froita acompaña os espetos de Xulio? Que froita? A piña. Ananás. Ananás. Digo eu. Vale. Que froita acompaña os espetos de Xulio? Vale, veña, 50 euros en Ananás xogo. ou piña tamén vale. Ananás. Aceptamos todo. Ti vai montando eso e Toni, ti vai te levantando ben que tes que probar. Veña, vamos alá, Toni. Vamos a ver. Que nervios, que tensión. Como estás, Toni? Ben. Ben, tes fame? Un pouquinho xa se cope. Por vente comigo. Vente por aquí. Mira, si ves conmigo, podes llegar a espalda á cámara. Si ves conmigo. Pero tens que vir conmigo. Ponte aquí. Veña, vamos a empezar probando o prato máis tradicional que é o de Begoña. Neste caso é unha zorza con ovos e migas de pan. Valle dando. E mentras tanto imos repartir cartiños. A ver, que temos por aí unha chamada telefónica. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Marisa, de Cuntis. Sí. Ai, como estás, Marisa? A mí, moi ben. Moi ben. Deixo todos os días. Marisa, é o que tens que facer tamén. Ai, é certo. É así. Creo que tes a televisión, tens que apagar a televisión ou baixar o volumen, vale? Sí, apagua. Vale. A ver, Marisa. Moi agradable, dime. Marisa, por 50 euros, que froita lle botou Xulio aos seus espetos? Botoulle piña. Moi ben! 50 euros. 50 euros que van para Cuntis. Un bico xigantesco, un bico. Chao. Gracias, a ti tamén. Chao, un bico xigantesco, chao. Bueno, Toni, probache os dous? Sí. Pois Toni de Verín, amigo de Begoña. Moi amigo de Begoña. Probou as dúas zorzas, a máis tradicional de Begoña e a innovadora de Xulio. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A Begoña, está moi rico. Begoña! Begoña é vencedora da voltas co prato. Un cacho de pan que tú. Moitísimas gracias por vir, Toni, pasáxelo ben. Paseiro ben. Sí. Bueno, moitísimas gracias, señoras e señores. Nos marchamos, mañán hai máis. A voltas co prato e hai máis. Quen anda aí? Quedan agora con Mar Galega. Chao, ata mañán.